Executivo Local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Un día máis na radio e na televisión municipal de Cerceda ca información hoxe, xoves día 19 do mes de febreiro, e ximos a falar do que onte se aprobou, pleno dos orzamentos, pleno dos presupostos. Houve outros puntos que tamén se levaron dos que imos a falar. Falaremos da excursión a Ribadeo. Será a semana que ven, o próximo sábado, a semana que ven, quedan apenas 3 plazas libres. Falaremos do Antroido que terá lugar, o Antroido veciñal que terá lugar este sábado, pasado mañán, pero tamén recordaremos como foi o Festival Infantil e Xuvenil do pasado martes. A Comisión de Festas de Queixas organiza unha laconada, saberemos cando e como, e falaremos dunhas xornadas chamadas a Administración preto de ti. Por outra parte, a carreira de obstáculos Poseidon Reis vai a ser o 16 de maio e xa ten a día de hoxe prácticamente 500 inscritos. Falaremos de unha actuación de acordeóns que haberá no auditorio, falaremos de un partido, o partido de baloncesto, xa ten completas as plazas para a xornada de mañán venres, e recordaremos ese aniversario do Colexio O Cruce. Como xoves sabemos o calendario deportivo dos nosos equipos desta fin de semana que imos a repasar, e en canto tempo temos unha tregua, xa para os próximos días haberá tempo anticiclónico donde veremos de novo o sol. Onte tivo lugar un pleno extraordinario no que iba aos orzamentos municipais deste ano 2026. Era un pleno extraordinario que tivo lugar onte no Salón de Plenos da Casa do Concello, con casi que unha hora de duración na que estiveron presentes todos os concelleiros agás Alfonso Mosquera do Partido Popular. O primeiro punto foi a ratificación do decreto da alcaldía número 88, que era correxir un erro do POS social. En canto o segundo foi a modificación da ordenanza fiscal número 18, que regula a taxa polo uso do parque acuático. En este caso tratábase de unha suba nas entradas do parque acuático dos adultos, pasa de 10 euros a 12 euros, de luns a venres, e os fins de semana de 11 euros a 13. Os máis xóvenes pagarán de 7 euros, subirá a 9 euros de luns a venres, e os fins de semana e festivos de 8 a 10 euros. Ademais, tamén haberá subas en este caso, nos abonos que hai de semana, etc. Os máis pequeniños manterán os precios, non haberá suba. Foi aprobado cos votos favorables de PP e do PSOE e abstención do BNG. O terceiro punto e o máis amplo foron os orzamentos de 2026. A Corporación Cercedense aprobou este novo presuposto municipal que vai a sustituir o vixente que é de 2024. A proposta do Executivo Local saiu adiante cos votos a favor do Partido Socialista, o Partido Popular se abstivo e o BNG votou en contra. Os presupostos en total ascenden a 17.196.523 euros. Hai unha ampla suba, un 21% máis que as contas actuais de suba en cantos presupostos. O alcalde de Cerceda, na súa intervención, Juan Manuel Rodríguez, afirmou que se trataba dun presuposto de importante compoñente social. Se reforza a dotación para o servicio de axuda no fogar, se incrementan os recursos para organizacións de actividades municipais, ademais de aumentar as axudas ás asociacións e colectivos que desenrolan a súa labor en Cerceda. A partida de inversións conta con máis de 4, ou en este caso xusto conta as inversións con 4.434.952 euros, e neste documento, nos orzamentos, se recollen as grandes obras previstas como a humanización da Plaza do Campo da Feira de Cerceda, a reforma do local social de Meirama ou tamén o acondicionamento de aparcamento na iglesia parroquial, entre outras. Tamén a finalización de actuacións dos campos de fútbol, melloras en instalacións deportivas, piscinas, actuacións múltiples na rede viaria e en saneamento. Pola súa parte, o gasto corriente constituye o capítulo con maior volumen presupuestario, con un desembolso previsto de 7.075.964 millóns de euros para este ano, mentras que no gasto de persoal se aproxima ou está ao redor dos 4.300.000 euros. No capítulo de ingresos destacan o de tasas, con 4,55 millóns de euros, o ICIO
2,57 millóns de euros e en impostos directos con unha recadación prevista de 2 millóns de euros para este ano. Xunto con estas partidas e a parte do orzamento, cabe lembrar que o POS ao ano 2024 está en fase de contratación. Se trata de máis de 600.000 euros que se están licitando en viais, sendas, accesos e saneamentos, aparte de outros plans de obras que aínda incrementan máis o investimento. En este caso son os orzamentos, insistimos, que se valoran positivamente por parte do alcalde e da corporación local. Pois continuamos con máis información. Se abre o plazo tamén para, ou mellor dito, xa está pechado o plazo para a excursión a Ribadeo, que vai a ter lugar o próximo sábado, día 28, pero, aínda que o plazo xa pechou, quedan aínda 4 plazas libres por se alguén a última hora quere sumarse. Se trata dunha excursión de un só día a Ribadeo, que será o sábado 28 de febreiro, e que, como decimos, quedan 4 plazas que poderían anotarse durante estes días. O precio é de 30 euros, que incluye o autocar, a viaxe en autocar, incluye o xantar e as visitas guiadas. Se teñen algunha dúbida poden chamar ao 981 68 60 68. En canto ao Antroido, a festa do Antroido, pois falámoslles de que xa pasou o Festival Infantil e Xuvenil que organiza o Concello, pero este próximo sábado queda pendente o Antroido Veciñal, que organiza a Asociación Cultural Lucerna en colaboración co Concello, cos veciños e cos empresarios e comerciantes de Cerceda. Xa foi a pasada fin de semana a saída do Choqueiro e agora este sábado que ven, día 21, pasado mañán a partir das 5 da tarde no campo da Feira de Cerceda terá lugar, en este caso, ao Antroido Veciñal de Cerceda. A temática é Cerceda Fashion Week by Zaraeosa. Como decimos, contan coa colaboración dos veciños e comerciantes de Cerceda e do propio Concello. Haberá a lectura do testamento, haberá degustación de produtos típicos, xogos para os nenos, música, etc. E agora imos precisamente a pararnos na festa, no festival que tivo lugar este pasado martes infantil e xuvenil na Polideportiva Municipal de Cerceda, onde foron muitísimas a xente, nenos, nenas, pais, avós, familiares que acudiron a disfrutar do Antroido, con uns disfrazados, outros non, máis hinchables que noutras ocasións, música, diversión e tamén chocolate para todos. Imos hoxe a escoitar e ver unha reportaxe cos protagonistas, cos máis pequenos. Elena, de que vas disfrazada? De animadora. De cheerleader, ¿no? ¿Quién te fijo ese disfraz tan chulo? Lo compré. ¿Compraste? ¿Y tienes alguno más para este? No. ¿Y qué tal lo estás pasando? Muy bien. Muy bien. Mateo, de policía. Sí, de policía. ¿Y qué tal? ¿Cómo lo estás pasando? Muy bien. ¿Sí? ¿Ya probaste todas las atracciones o no? Me quedan muy poquitas. ¿Quedan poquitas? ¿Cuál fue la que más te gustó? La de allá. ¿Tobogán aquel? Sí. Pero ese es para mayores, ¿no? No. ¿Ya te dejaron a ti? Sí, le dejaron a todos. Lucía, ¿qué tal? ¿De qué vas disfrazada? De K-pop. ¿De equipo? Ah, muy guapa. ¿Y qué tal estás pasando? Bien. ¿Bien? Sí. ¿Aprobaste todas esas atracciones? Va, casi todas. ¿Casi todas? ¿Y cuál te gusta más? La de allí. También, ¿no? Sí. Bueno, Carlas, ¿tú de qué vas? De muñeca vaquera. De muñeca vaquera. ¿Cómo se te ocurrió eso de muñeca vaquera? No se lo vi por el chino y... ¿Sí? Bueno, ¿y qué tal estás pasando? Bien. ¿Bien? Sí, sobre todo porque estás de vacaciones, ¿no? Sí. Martín, ¿de qué vas disfrazado? Martín. De Ash. De entrenador Pokémon. Ay, ¿y qué tal? ¿Qué tal lo estás pasando? Bien. ¿Qué te fijo ese disfraz tan chulo? Una amiga. Valeria, ¿de qué vas disfrazada tú? Valeria, tan De guapa. Catwoman, pero saqué casi todo porque no me es cómodo para saltar. Ah, para poder xogar con todo, Sí. ¿no? ¿Y qué tal lo estás pasando? Muy bien. No colegio le baches algún otro disfraz o fueches igual? Igual. Igual. Vale. ¿Y cuál te gusta más de todas las atracciones que Esa. esa? Un poco alta esa, ¿no? ¿No da miedo, no? Sí, no da miedo. Porque é máis atrevida. Muy bien, gracias. Julia, Julia, ¿qué tal? Julia, ¿qué tal? moi ben. Pois non veño de nada máis que nada porque vamos correndo por todas partes e é un pouco incómodo. É máis cómoda. Sí, Pero algún disfraz puxeches o vas a poñer? sí, disfracinme de alienígena. ¿Y qué tal lo estás pasando? Pois moi ben. Sí.
Xa non é a primeira vez que ves esta. No, xa fai moito tempo que veño, desde os 2 aniños. E probaches todo xa? No, solo fun a ese, máis que nada porque é moi alto. Adriana, que tal? Ti tamén vais cómoda, non queres ir disfrazada? Sí, porque no colexio eu fin de piloto de avión. Moito ben. E que tal era bonito o disfraz? Sí. E tes algún máis? No. Carmen, de que vas, Carmen? De animadora ou que? No, de gimnasta. E quen te preparou tan guapa así? Eu, Ti sola? sí, Bueno, algo te axudaron, non? sí. Bueno, porque tamén fun o ano pasado. E tes algún outro disfraz máis para poñer estes días? Sí, o de Wonder Woman. Usache xa no colegio? Sí, E que tal? Ibas moi ben? sí. Bueno. E que tal o estás pasando? Ben. Sí. Xa viñeches outros anos, non? Sí, todos, casi todos. Desde pequeniño, non? Sí. Como vos chamades? Eu Tatiana e ela Milei. Moi ben. E de que vides disfrazadas? Igual. De romanas. Sí. E quen se lle ocurriu este disfraz tan xulo? A todas. Todas? Sodes máis? Sí. Cantos sodes? Tres. Tres? Xa o puxeches no colegio ou é a primeira vez que poñes? No, xa puxemos no colegio. Que tal, Chloe? Que mo estás pasando? Ben. Ben? Bueno, ti non ves disfrazada para estar máis cómoda, non? Supoño. Sí. Tes algún disfraz que puxeches no colegio ou vas a poñer? Pusen un disfraz de Mira das K-pop. Sí. E que tal? Era bonito? Ben, Bueno. E que tal estás pasando, tío? ben, acabo de chegar. Pues de China. En China, punto. Sí, de China e punto, sí. Pero non ves sola, non ves a No, veño, trae a familia todo. familia todo. Bueno, pues aquí estamos co chino. ¿Qué tal? Bien. Pues mira, hai que ter ánimo tamén para esto, ¿no? Sí, bueno, hai que disfrazarse e pasarlo ben, non? Hai moitos pais, uns disfrazados, outros non, pero Sí, pero bueno. Sí. xa non é o primeiro ano. No, solemos venir todos os años, sí. Non, que tal estás pasando? Ben, Bueno, tienes moi ben acompañada, o pelo moi colocado. Quen te preparou? eu sola. De verdad? Non te axudou nada? Que? Non te axudou nada? Para estar preparadito. Bueno, a colocar a peluca a miña nai. Pues nada, estás pasando ben, ¿no? Sí. Probaches todas as atraccións? Aínda todas no. Lía, ardilla voladora. Moi guapa. Gracias. Vean, Hola, como te chamas? Nayara. De Hermione, de Harry Potter. Difícil de facer. No, sí, lo compré. Que se lle ocurriu? A mí. Búscase Sí, Bueno, que tal estás pasando? muy bien. Que vas disfrazado? De jato. Que tal estás pasando? Tímida. E ti como te chamas? Daniela. De que vas disfrazado? De mimo. Quen te axudou a estar? Miña nai. E que tal estás pasando? Ben. Stacy. Que tal? Como estás pasando? Ben. De que vas disfrazado? De nada. Nada, para ir máis cómoda, non? Así. Sí. Pero algún disfraz tes, non? Para poñer o Sí. no colegio, así. Sí. De que? De princesa. Adriana. Que tal? Cocinera. E gustache cocinar? Sí. Mellor. Quen te fixo o disfraz? O mercache, o comprache? Sí, lo compré. E quen te axudou a ir así tan... Axudaron te foixes ti sola? Me ayudaron. Cambiamos de tema para falarlles agora da Comisión de Festas en este caso, a Comisión de Festas de Queixas, que organiza unha laconada. A Comisión de Festas de Queixas organiza a primeira laconada veciñal de Queixas. Será o próximo 28 de febreiro, é dicir, a próxima semana, o sábado da próxima semana, ás 2 da tarde, no campo da Festa da Abeleira. Previamente haberá sesión vermú a partir da 1 e despois baile a partir das 8 co dúo Reflejos. O menú a base de cocido, viño, agua, refrescos, café e chupitos. Os tickets están dispoñibles no Bar Pallas, no Bar da Estación, no Bar Morriña ou na cervecería O Parque. Están dispoñibles ata este próximo domingo, sería o último día para poder retiralos. Os precios están nos 35 euros para os adultos e a rapazada 15 euros. Haberá carpa climatizada. Máis temas, falamos agora da administración cerca de ti. Unhas xornadas que de novo volven a repetirse en Cerceda. Será o martes que ven, en este caso, dentro de 2 semanas, o martes 3 de marzo, ás 11 da mañán no Viveiro de Empresas de Cerceda, no Polígono do Acevedo,
terá lugar unhas xornadas que organiza o Concello de Cerceda, unha xornada divulgativa sobre a administración pública e a súa accesibilidade. Ali se poden acadar e conseguir os trámites e xestións máis frecuentes. En calquera caso, pois solucionar dúbidas ou informarse dos trámites e xestións máis frecuentes que se poden facer coa administración local. Tamén poden obter ali o certificado digital e o número clave permanente para poder relacionarse electrónicamente coas administracións públicas. É gratuito, pero teñen que chamar previamente para inscribirse ao teléfono do Viveiro de Empresas, que é o 881 981 553. Saímos anticipando a data para a carreira de obstáculos Poseidón Reis de Cerceda, que será o 16 de maio e xa ten 500 inscritos. Esta carreira que se está convertindo nunha das citas obligadas neste panorama deportivo das carreiras de obstáculos do país, a Poseidón Reis de Cerceda celebra a súa quinta edición o sábado 16 de maio, unha das grandes citas deportivas da primavera en Galicia. Xa ten 500 apuntados. En este caso, nesta ocasión, xa vai polo sexto plazo de inscripción que está aberto dende o pasado 6 de agosto. Hai categorías, a élite, starter, parexas e popular. Salvo esta última categoría popular, as outras tres categorías teñen un cupo máximo de participación e quedan en total 210 prazas por cubrir en moitas delas. Se prevé de novo un éxito de participación. A OCR Cerceda, que dirixe Álvaro Sánchez, de novo espera ter un éxito na organización. Pois en esta anticipación xa a demanda está sendo xa extraordinaria. Ainda quedan meses para realizar a proba e xa son 500 as persoas anotadas. Mais temas, o próximo domingo 1 de marzo, a Escola de Acordeóns Alborada, coa colaboración do Concello, organiza, como lle chaman eles, unha invasión de acordeóns. Será no Auditorio Municipal de Cerceda ás 7 da tarde con entrada gratuita. Lembren, isto será o próximo domingo 1 de marzo, a actuación de acordeóns no auditorio, de xeito gratuito a partir das 7 da tarde. Se queren ter máis información, poden chamar ao teléfono 667 374 409. En canto ao partido de baloncesto que terá lugar mañán venres, día 20 de febreiro, que o Concello de Cerceda, en colaboración co equipo Básquet Coruña, invitaba a xóvenes de ata 18 anos a ver o partido de baloncesto. Decirlle que a día de hoxe está completo, está cheo. Irá un autocar con nenos e nenas, xóvenes de Cerceda, mañán venres 20 de febreiro, encontro que se vai a disputar entre o Básquet Coruña e o Estudiantes e vai a ser a partir das 9 menos cuarto no Coliseum da Coruña. Partido, insistimos, importante para entre dous equipos que pretenden ascender de categoría. Recordámoslles tamén que este ano se celebra o 50 aniversario do Colexio Cruce, un aniversario do Colexio Cruce que se celebrará en diferentes actos. Foi o 21 de xaneiro, en concreto, cando se producía o aniversario, ese mércores 21 de xaneiro, xa que precisamente o 21 de xaneiro do ano 76 era cando se firmaba no Boletín Oficial do Estado a orden de creación do colexio denominado El Cruce, Colexio Nacional Mixto de Educación Xeral Básica. Teñen previsto o sábado 14 de marzo no propio recinto escolar facer unhas xornadas, unha festa, unha romería aberta a toda a comunidade escolar, pero tamén es alumnos, es profesorado, onde haberá música e actividades, e tamén poden verse fotografías históricas e visitas ás instalacións con sorpresas. Falamos dos partidos da fin de semana, xa estamos a xoves e coñecemos cal é o calendario na primeira categoría Galicia de fútbol. O Queixas recibe na casa o Muxía. Queixas que pretende conseguir 3 puntos contra o Muxía na casa. O partido será este domingo ás 5 da tarde, pero vai a ser en Santa Cruz de Montaos.
Queixas Muxía o domingo ás 5 da tarde en Santa Cruz de Montaos na primeira categoría Galicia. Na terceira categoría Galicia temos 3 equipos. O Atlético Cercedense se mide na casa o Vilasantar. O partido é o domingo ás 12 do mediodía no Roxo. Pola súa parte o San Martiño xogará en Abellá. Abellá San Martiño o domingo ás 4:30 en Abellá. E o equipo do Rodís xogará en Teixeiro. Teixeiro Rodís. O partido é o domingo ás 5:15 no campo do Carregal en Teixeiro. No fútbol femenino retómase a competición. O Atlético Cercedense, que vai líder, se mide na casa o Pastoriza B. O partido é o domingo ás 4 da tarde no campo do Roxo de Herba Artificial. No fútbol de base do Atlético Cercedense, os xuveniles xogan na casa. Atlético Cercedense Oza Xuvenil. O partido é este sábado ás 10 da mañán no Roxo. Os cadetes, pola súa parte, xogaban na xornada de onte, encontro aplazado, xogaban e vencían. Atlético Cercedense 2, Payosaco B 1, tantos de Iván e de Antón. E esta fin de semana, en concreto este sábado, volven a xogar, en este caso na Laracha. Xuventude de Laracha, Atlético Cercedense Cadete, que vai líder na categoría, e xogan o sábado ás 12:15 no Municipal da Laracha. Por a súa parte, os infantís xogan na casa. Atlético Cercedense Infantil Oza Cesures, e o domingo ás 10 da mañán no Roxo. Os alevíns, o equipo Alevín A xoga en Mera. Marino Atlético Cercedense Alevín A xogan o sábado ás 10 da mañán na Marola. O Atlético Cercedense B rematou a primeira parte da Liga. Os Benxamíns A xogan en Vilaboa. Olímpico B Atlético Cercedense Benxamín A o sábado ás 10:30 en Vilaboa. O B tamén rematou a primeira fase. E os prebenxamíns xogan na Barcala. 11 Caballeros Atlético Cercedense Prebenxamín. Xogan o sábado ás 11:30 no campo da Barcala. No fútbol de veteranos na segunda división, o líder o San Martiño recibe na casa o Atlético San Pedro. Se xogará o domingo ás 10 da mañán no campo de Santa Cruz de Montaos. E por outra parte, o Cerceda nesta mesma categoría recibe na casa o Payosaco. O partido será o domingo ás 11 da mañán en Orellán, no Mesón do Vento. E na segunda B de veteranos, Rodís recibe na casa o Coirós. Rodís Coirós o domingo ás 11 da mañán no campo das Tinajas en Encrobas. Rematamos co tempo durante a xornada de mañán, venres vamos a seguir xa baixo a influencia e dominio das altas presións con xa estabilidade. Mañán teremos, polo tanto, ceus alternando nubes e claros con ausencia de precipitacións e as temperaturas mínimas seguirán sin cambios, con frío a primeiras horas, teremos temperaturas baixas as mínimas, mentras que as máximas terán un ascenso, con valores incluso xa primaverais cando máis quente o sol a mitade do día. O vento soprará de suroeste, frouxo en xeral, virando a norte ao final do día. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía, saúdos na radio, onde está Tomás Ramos, na televisión está Manuel Iris, en redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.